días, mister, que tal, como estamos? Antes de nada, parabéns, ao final un punto sempre é algo positivo, rescatando sempre que é moito mellor ganar, pero que análisis sacas ti deste encontro? Boas tardes. Un encontro que eu creo que estivemos bastante ben, sobre todo 80 minutos, contra un rival de un nivel moi alto, un rival que seguramente faga playoff. Eu creo que fomos superiores, tivemos 4 ou 5 ocasións de gol, estivemos bastante ben, eles son un equipo que para moito ritmo, que moito saque de banda, moita pausa, evitan que nós, unha cousa que temos boa que darlle ritmo aos partidos, choparan, pero en líneas xerais creo que estuvimos bastante ben, que apenas nos habían creado peligro. A pena é ese descontrol dos últimos 5 ou 10 minutos que non podemos permitir, hai que falalo, porque casi se nos escapa un partido que tiñamos dominado. Unha das notas positivas no día de hoxe é que xa tes o equipo ao 100%, o efectivo inteiro. Como viche xogador por xogador o encontro? O que te decía antes, en líneas xerais bastante ben, evidentemente podemos facer máis ocasións de gol, podemos chegar máis á súa área, eles son un rival que defensivamente son duros, o ano pasado xa foron dos equipos que menos encaixaron da Liga, é difícil generarles ocasións de gol, pero creo que estivemos bastante ben, ao fin e ao cabo teño que ver o resumo, pero eu conto 4 ou 5 ocasións de gol bastante claras, e eles apenas, es que non se acercaron en nada. O que che decía antes, temos que mellorar moitísimo, que a nota negativa é que estou un pouco enfadado son esos últimos minutos, porque é o que buscan volver ao partido tolo e nós suicidámonos, non nos ganaron de milagro, e non pode ser. Temos que saber xogar estes partidos, temos que saber que se non estamos acertados de cara a portería, pois non me están xenerando ocasións de gol, pois estar tranquilos, que o partido vai a 0-0 e confiar nos xogadores de arriba que van a telas. O que non podemos é suicidarnos. Un encontro que ao final, co día que facía, iba a vir xente, pero tampouco iba a vir moita, porque foi un día bastante malo, pero agradencheos outra vez, a afición siga apoiando o Estradense. Tes algún mensaxe para eles? Bueno, gracias por vir, non era un día fácil, era un día familiar, de comidas, un día de frío, de chuvia, moitas gracias por vir, que intentaremos que nos teñen que apoiar, intentaremos tamén nós darlle de comer, como sempre dicimos, que estén contentos con o noso xogo, seguir crecendo entre todos, temos que ir dando pasos hacia adiante e seguir crecendo. Moitas gracias. A vos.